66 anos. E foi a primeira que me tirei para dar um exemplo. Ali na playa. Non tiña roupa. Este era o traxe de ajos do meu xenro. E dixenlle Simón prestada que logo lle compraba outro. E díxome que si, que fora, que o levara. A mira, todo, roupa miña, todo meu. Volvería a facelo, non? O que fixo? Sí. Costa a morte en 2001. Traballei 7 meses a medio. Daqui fom pa cociña, a dar de comer aos voluntarios. 7 meses a medio, estou traballando. E faría hoxe igual. Como son os resultados? Ai, maravilloso, pero gracias ao exemplo que nos deron os grandes voluntarios. Un sueño. Os voluntarios aquel, un sueño. Eu teño moitos recuerdos deles. Vostede conviviu con eles? Sí, eu axudei a todos. E se viñera hoxe, se salira hoxe, volvía aí. Os anos que tenho.